Bueno, pois estamos un ano máis na convivencia intercentros, que levamos a cabo os centros de Oirixo, Boborás e San Amaro. Esta é unha experiencia que levamos feito xa de fai máis de 20 anos. Aquí 14 de que estou no cole, pero xa anteriormente se facía. O que facemos é centros do ámbito rural, pois ter unha xornada na que os nenos e as nenas conviven. Este ano temos 220 nenos e nenas, máis todo o profesorado que pertence a eses centros. Cada ano a convivencia é responsabilidade dun dos centros. Este ano tocanos a nós. Sí que tuvemos unha pausa cando foi os anos da COVID. O ano 20, 21 e 22 non houbo, pero no 23 se retomou no cole de Boborás, o ano pasado no cole de Oirixo e este ano aquí en San Amaro. O ano pasado celebráronse estas xornadas no Oirixo, a previa organización dos mestres. Tamén foi moi interesante, os nenos o viven con moita emoción porque é unha xuntanza onde conviven, xogan, divírtense, é interesante continuar facendo no tempo. Vale, creemos que tamén é importante que coñezcan, pois a colexios veciños, que compartan este día para coñecer a outros nenos e que así que a convivencia entre os centros nesta zona, sobre todo estes centros pequeniños rurais, se manteña no tempo e tamén o profesorado podamos colaborar. E coñecernos, que moitas veces estamos tan preto que nin sabemos quen está nun cole, quen está noutro, e tamén coñecernos, intercambiar prácticas, coñecementos e demais. Soy mamá de una alumna de quinto de primaria y de un alumno de quinto de educación infantil. Ellos estudian en el cole de San Amaro, donde les tocó este año hacer la convivencia, y es una iniciativa muy buena en el ámbito rural para unir a los colegios entre unos y los otros, para conocerse los niños y nuevas propuestas, y que los colegios no queden desiertos. Bueno, eu son Cruz, a directora do CEI de Nosa Señora dos Xuvencos de Boborás. Esta convivencia, pois si, non Boborás xa se fixo fai 2 anos, vámonos turnando cada ano en un centro educativo e a mí pareceme genial ese tipo de encontros porque é un día pois especial, non estamos nas aulas e temos unha convivencia cos centros de Oirixo e de San Amaro e é unha forma de compartir experiencias e actividades variadas. Pois o que queremos é que houbera unha variedade de actividades. Temos actividades musicais, de copercusión, temos actividades de baile, actividades de motricidade, actividades de luz negra, que é unha das que máis están gustando, temos actividades deportivas, un deporte pouco coñecido que é o chuckball, e tamén temos na biblioteca unha actividade de ciencia na que aprenden as propiedades da auga.